Chámome Olga Santos Rodríguez e eu nacín en Loureda, na aldea de Rebedíns. A min todo o mundo me conoce por Olguita ou Olga, a filla de Plácida. Pero tamén xa levo moito tempo en Lañas. Caseime en Lañas e por aquí andamos. A miña familia eran moitos os que xogaron no Campanal e os que non xogaban, pois aí estaban facendo piña. Empezando por meu pai, que morreu moi jovenciño, pero son os primeiros recordos que teño con el. E a min quedanme moitos recordos de meus tios, e xa estaban no Campanal. Sobre todo de Pepe, do que máis. Antonio tamén, que xogou de porteiro, pero non tanto. Pero hai outro que acaba de morrer a semana pasada, que era gemelo de Pepe. E que eu non recordaba que el xogara, e acabei descubrindo nunha foto do Campanal, que tamén están os tres irmáns na mesma foto. Recordo incluso unha vez, non sei que anos tendría, pero desde logo que era moi pequena. Eu supoño que a min esa vez colleronme por ser familiar deles, para xogar, cando empezaba a fútbol, a primeira patada que lle dabas ao balón, e ese recordo tamén o teño. Veume á mente aínda agora tamén estes días o tema de lavar a roupa, e era algo que tiña olvidado. Miña nai facía boa falta naqueles tempos, viúda, con dúas nenas pequenas, e estuvo lavando a roupa do Campanal. E cando eu me casei, que me casei moi jovenciña, acababa de facer 17 anos, eu recórdome de lavar a roupa tamén, ir á Ponte de Bea, que ali era onde se iba a lavar, e eu fui moitas veces con miña nai. E que lavei un rato largo, aquelas camisetas cheas de erva, que non había que nas lavara, ou poñelas a clareo, e miña nai chamábase Plácida. Penso que era moi conocida, o que na aldea. Moi boa persona, claro, e miña nai, pero era boa de verdade. Era... pois esa era miña nai. Eu de lavar a roupa, de quen me recordo, bueno, a parte de miña nai, pois era Carmen de Natalio, Lola de Andrés, creo que se chamaba tamén, si, é o que recordo. A verdade que agora xa non vai nadie, é un lavadoiro grande, foi reformado, xa fai anos, na Ponte de Bea, e indo para o iglesario de Loureda. Ademais é que era espectacular aquelo, porque era moi grande. Non recordo en ninguna aldea por aquí un tan grande. Pois ali xuntábase moitas mulleres, co queso con leva, xa te podes imaginar. Eu recordo perfectamente sendo moi nena, e que estábamos falando, eu non, que eu estaba por ali, ao mellor con outra nena e tal, e xa vos podes imaginar as malicias das mulleres, as historias, e cando eran cousas moi maliciosas, eu recordo sempre que me quedaba así mirando, porque dicían, calada a boca, que hai roupa a clareo. Eu recordo así máis que... Daquela, cando se facían os partidos e que iban a xogar afora, pois eu recórdome en un bus, o que había daquela, que te levaban a un lado e a outro, e recórdome como se iba cantando. E eu, a que máis recordo é esa, porque era referente ao equipo, Antonio Cubano, o gran jefe. Con las botas de Mesejo vamos a hacer un puente, rumba la rumba la rumba, la rumba del cañón, pa que pase Cubano con sus 11 valientes, rumba la rumba la rumba, la rumba del cañón. Y se acabó.